tal, señoras e señores? Son as 6:28 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, para que, como imos como balas nas redes sociais, non me vou enfadar con vos, porque en arroba Voltas co Prato tedes case todas as receitas penduradas, imolas subindo pouquinho a pouco. Estamos chegando aos 10.000. Recordade que queremos chegar ao lugar, que son 12.000. Aínda temos que labrar un pouquinho, pero bueno, chegaremos, Galloso, non te preocupes, nalgún momento chegaremos a ser como a lúa. Receitas, que é cousa vosa, porque os cociñeiros, se os poñemos nós, e hoxe, de verdade, hoxe, quero que o aplauso sexe inmenso para esta xente. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Espera, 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 espera. Espera, Xulio, ti máis eu? Ti máis eu? Non, non, non. Aplaudimos a esta muller. Moi ben, moi ben. Sí, señor. Porque tedes diante de vos, señoras e señores de Galicia, a mellor cociñeira de Galicia deste ano, que é Begoña Vázquez. Deste ano é do que ven. É do que ven. Hasta o 25 non hai. Hasta o 26, non? Porque cada dous anos, eu falo. Cada dous anos. O sea, que é bianual. Eres dous anos a mellor. Sí, sí. Ah, pasouche como a min cando fun arzoando ano, que non houve ano seguinte, pero foi pola pandemia. Claro. Bueno, pero eu creo que tú eres todos os anos arzoando ano, porque, madre mía. Bueno, antes falamos contigo por teléfono, pero hoxe que estás aquí, teño que preguntar. Eu estive contigo o domingo, estabas nerviosa. Sí. Nerviosa. Como foi? Como te sentiste? Pois moi ben. Moi ben. A ver, claro. É que non te vou dicir a directora, breve. Choraches. Eu xa estou no meu programa, veño ganar outra vez. O meu, xa é da súa propiedade. Desde que están aquí en Michelin, a gaña premios, xa... Non, pero que me dixetes? Que me dixo domingo? Que me dixo? Que era o seu programa. O seu programa, dixo, e non quero perdedores. É verdade, é verdade, que lle dixen que tiña que gañar porque aquí queremos gañadores. Pois igual xa é o meu programa e gaño eu. Porque hoxe ten Xulio a posibilidade de gañar xa mellor, polo tanto, seria o mellor. Do programa de hoxe, sí. Por lo menos así. Bueno, señoras e señores, imos cociñar, que é o que quere a xente da casa, así que a ver que nos trae María da Pastoriza, pero non en Lugo, en Arteixo. Hola, son María, de Pastoriza, Arteixo. Dous días a semana suelo comer plátanos. Eu teños na casa e como para tomar un batido, para facer macedonia, pero me gustaría que estes cociñeros tan bons que temos aquí no programa que me diran outras formas de comelo e de cociñalo. Váleme dulce ou salado. Que me den algo de recetas para facer variación. Pois saludo ás miñas fillas e ás amigas e ao pueblo. ¡Vamos ahí! Es la banana, ¡dale, Xulio! El único fruto del amor, cha-cha-cha, la banana. ¡Opa, mira! Nunca cambió nada. Bueno, qué pasada, igual, ¿eh? Sabemos que es la mejor cocinera, mejor bailarina no es. No. Pero bueno. No, nos... es este. Nos queremos igual. Hay muchos plátanos no froiteiros en Galicia. Sí. Y muchas veces vanse pasando, van quedando pochos. Ou non. Entón, nos queremos lhe dar unha vida, unha segunda oportunidade deses plátanos. Señora mellor cociñeira, que é o que vai facer vostede? Pois, mire, eu vou facer unha tortaleta, ou tartaleta, non sei como se dice ben. Como ti queiras. Tortaleta. Ti podes... Tortaleta, pero podes dicir como queiras. Vou facer unha tortaleta e onde vou sustituir o ovo, vou non sustituir por plátano. Por que? Porque nos poden quedar eses plátanos aí, e dices, que fago con eles? Pois vou facer un doce, que, ademais, vai ser un pouco máis sano, porque non vamos usar azucre. Vale, entonces, cunha crema de vainilla, unhos froitos vermellos que vai quedar riquísimo. Que ben fala, que ben fala. Moi sinxelo, porque ten que ser... A cociña tamén ten que ser divertida, sinxela, non? Oi, como está? Como está, Begoña, desde que gaña cores? Como está? Bueno, vai intentar ser a deusa das tortas hoxe, con permiso de Merche Rodal. Claro, sendo a mellor cociñeira, vai intentar. E don Xulio Mato ten aí que estou vendo plátanos macho que moitas veces... Que lle pasa como a mí, non? Están pochos, están maduros. Pois están como a ti, están moi maduros, eh? Están maduros, están maduritos. Sí, sí. Vale. Sí, sí. Maduritos, e como ves, son bastante interesantes. Sí, eso. Pois escoita, o aspecto que te hallen un mal para mirar para eles, eh? Que o plátano macho ten que estar moi maduro, senón non se rilla. Vale, vale, vale. Vale, entón eu vou fazer unha especie de arepa con eles. Ajá.
¿vale? Mesturando ca, ca farinha pan que coñecemos todas as arepas. Despois vou facer unha salsiña de pemento asado para pa mollar. Unhas pulgas. Unhas pulgas, non, unha especie de arepas. Vale, vale, perdón. Unhas pulgas. Pulgas atrás, ti. De pulgas. Entón, o teu vai ser... vai ser unhas arepas salgadas, eso é. Madan, pois, atenta, Begoña, a ver se non perdiches o estilo do programa e o estilo da televisión. Porque hoxe, señoras e señores, atenda a cámara, Begoña, aí, atenda a cámara. Hoxe, señoras e señores, no Voltas co Prato temos plátano salgado contra plátano doce. Xa, non? Ainda, o increíble é que ainda así gaña. É increíble. Señoras e señores, cociñamos plátano, no Voltas co Prato, marchamos con... Begoña Vázquez, dímoselo. Veña, a ver que nos vale, conta. Vale, por mira, moi fácil. A ver. Neste caso, o plátano está moi ben, porque non está... No, teño un aspecto chulo. Teño un aspecto, eh? Mira, riquísimos. Entón, sí, sí. O que vamos facer, o primeiro é aprender así, ves, por onde se abre o plátano. Ah, cando está maduro, por exemplo, este plátano, utilízase, por exemplo, para facer tortitas ou así, non? Para facer tortitas, isto é unha maravilla. Sí, sí, cando todo. Está máis maduro. Úsense para facer masas, masas de bizcoito. É un sustitutivo perfecto para o ovo. Cada ovo, máis ou menos, pode pesar uns 75-80 gramos. Entón, pesamos en plátano, sustituímos por o ovo e xa está. Non xo podo mirar. Non é coña, dicho Begoña. E ademais, seguro, xa sabedes que nesta sección que temos, bueno, pode ter hasta unha chapa aquí, unha chapa como se si fora un teniente sí. Coronel, porque é a mellor. Temos aí as cantidades, señoras e señores. Saben as cantidades? Máis ou menos 300 de fariña. Por mira, o plátano, máis ou menos entre 180 e 200 gramos de plátano. Vamos engadirlle, creo que lle dixen uns 80 gramos 80 de manteiga. Muy ben. E despois, un poquinho de azucre. Vale, claro. 125. Bueno. Podes usar azucre ou non ten por qué, eh? Esta masa vai non salir igual. Claro. Vale. Por iso é a mellor porque te acordas das cousas, non como a Xulio. No, non teño moitas veces suerte, eh? No. Hai veces que non me acordo. Sí. Vou, estou cascada. Bueno, veña, entón, mesturas todo, non? Entendo. Vamos a fazer, mira, a manteiga está en pomada. En vale. Pomada, que quer dicir? En pomada quer dicir que deixamos desde o día anterior. No, que ten textura de pomada. Textura de pomada. Entón, se non a sacamos o día anterior, amasámola así un pouquinho, xa está. Dios, ves? Como aprendo, eh? Unha masiña. Teño o compartimento do cerebro que é de cociña palpitando. Debe ser ben pequeno. Esponja, é pequeno, pero bueno, vai medrando pouco a pouco. Palpitando aquí, como unha esponja aprendendo. Sí. Mirado o sustitutivo do azúcar, eh? Mirado no, sustitutivo do ovo. Sí, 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 do ovo. Ai, como estás? Podes lle botar onde podes botar? Non tens por qué, eh? Botarlle azúcar. Se queres, podes facer menos... Canto lle botaxe máis ou menos de azúcar? 125 gramos. 125. Sí. Ahora un chisquiño de canela para que nos vaya ca masa. Moi ben. E ahora o único que facemos é amasar. Moi ben. Unha masa normal, hasta que nos quede crevada. Moi ben! Como está, eh? Solo che queda aprender a decir touciño entrefebrado, e xa? No, vou seguir dicindo touciño ou... Touciño con freba. Vale, vale. Se non me equivoco. Algún día conseguiremos que o diga medianamente ben. Bueno, agora deixar aquí coa masa crevada a Begoña e imos con Xulio Mato. La banana. Por que tirar, dices? Porque... Plátano macho. Que, está, ¿sabes que estaba pensando? Mira, de verdad. Digo, de verdad, porque río. ¿Por qué? Imagínate cuando yo dieron un premio a Begoña domingo. Que dijeran, no me coña, gañó Begoña. Por favor, ¿eh? Imagínate. Por favor, imagínate que pasara eso. Sí. Sería pues muy bien. Sé que cuando yo me hicieron, veus arriba al foro, ¿eh? Sí, que aplaudí. O sea, veus abaixo, perdón, veus abaixo. Bueno, que foi unha toleada, sí. Que aplaudí moita xente. Bueno, é normal, é normal. Bueno, mira, eu esmaguei dos plátanos macho maduritos. Sí. Vale. Xa teñen color distinto, ¿eh? Sí. Bueno, mira, enseño un choco. Sí, por favor, enséñame. Para que veas que no están nada. Este plátano macho, ¿vale? Pero como ves, por fuera, es una cosa. Estos son para cocinar. Estos crudos no se comen, ¿vale? Pero como ves, en ningún momento está ni pasado. ¿Vale? O sea, que aparentan está, más que están pasados, pero están en realidad. Tenros, mira, como mal. Vale. Estos son para cocinar, ¿vale? Vale. Entonces vale, aquí tenemos vale. Dos que se armaguei, ¿vale? Con ayuda de un. Pois sabes que nos chama xente da casa. 664-483-419 é o teléfono do Voltas co Prato que tedes que chamar para contarnos pois se algunha vez cociñastes co plátano macho ou non. Porque aquí normalmente temos o plátano femeo que ten Begoña Vázquez, pero... Este é salgado, non é doce. Esto vai ser... Como de Begoña, vale? Vai ser unha receita salgada. Vamos ter pero salgado... Pero xa o propio froito xa é salgado, xa é máis salgado. Eso vale. Pois chamádenos ao Voltas co Prato e tedes o teléfono e recordade que, como sempre, repartimos, hoxe de verdad, non nos imos dar a Begoña, 50 euros dunha vez... E 50 de outra. Aí está, na televisión, dos plátanos salgados e doces, como no día de hoxe. Bueno, mira, ven. Dos plátanos, vale?
30 gramos dun queixo que nos guste curado, en este caso temos un arzuán curado de vaca, vale? Eso... No, eso xa o mesturei. Agora teño aquí a fariña pan que utilizamos para as arepas. Coñécela, a fariña que se utiliza para as arepas, que é unha fariña precocida. Precocida, entón, estamos botando aquí tamén para integrar, xa vamos conseguindo pouco a pouco, como ves, a masa para a nosa arepa. Diferencia, que llevamos meter un pouquinho deste queixo, arzúa ou lloa, que xa o temos aí a temperadiño, para encerrarlo dentro da arepa, e vámoslo fritir para que fonda ese queixo dentro. Claro, ao estar atemperado, despois... Traballase mellor con el tamén. Traballase mellor e vais a nos derreter antes. Porque é manteigoso, claro, evidentemente. Eso, eh? Isto xa caso temos, vamos a botar un chisquiño de sal, que antes botei unha area, agora botamos un poquinho máis. Vai estar rico, eu creo que Xulio además está picado, porque como veu Begoña co seu premio... E non truxaxe la boina. Esqueceume. Non truxaxe la boina, que dixo que iba a traer la boina, non truxo. Esqueceume, esqueceume, pero escoita. Que sepas que eu era o que máis animaba a Begoña ali, eh? Sí, berrabas moito. Que non estou para nada escocido, ao contrario, estou feliz. Pero iso xo sei, inda que eu diga aquí, xa sei que o que máis animou é certo foi don Xulio Mato, porque estaba ali, además estabas como de... Sabes como os managers, cando están aí, en plan, veña, ti tranquila, ele estaba ali preparando. No, Begoña decía, non vou gañar, decía, como que non? É verdade, é verdade. Foi así, foi así. Gaña certo, entón, espera, vou botar un pouco de mar de farinha que teño aquí, vale? Vale, e despois vas integrar o queixo, que é o que decías, non? Vamos integrar o queixo, eso, eh? Este é un aperitivo super rico, e despois vamos a facer, como che dixen, unha salsinha con pementos asados para mollar, que están aí asados, están xa asados, porque senón, claro. Eu non vou facer trampas, oxe, vale, vai todo en tempo real. Bueno, pois, María da Pastoriza pedía ideas, e eu creo que temos ideas moi boas para que leve a Arteixo, así que pase, por favor. María, un aplauso para ela! Hola, María. Acompáñanos aquí. Arrímate, arrímate adiante. Hola, María, benvida. Como estás, María? Un pouco nerviosa. Nerviosa, logo. Sí. Non estés, non estés que... Nerviosos teñen que estar eles que teñen que conquistar o teu padal, entende? Ou cañotas que vou fritir, tamén empeño estar nervioso. Ten razón, ten razón. Entón sí que estou xa un pouco máis nervioso. Isto que é salado? Estou facendo unha masinha salgada con plátano macho e fariña desta de facer as arepas, sabes? Esta fariña precocida de millo. Sí, sí. Entón, vou nos rencher de queixo, vámoslo fritir e despois unha salsinha de pemento asado. Ten boa pinta. Se hai algo que non te guste, dimo que estamos a tempo de non botar, eh? No, ten boa pinta. Hai algo de aquí que digas ti, meh? Non tiro eso? Non para comelo todos os días, pero... No, bueno, isto é un aperitivinho, que xa sirve para diario ou para calquer día da festa. Non é que teña moita carga calórica, non, Julio? No, isto non, isto é light, todo. Prendeme só. Isto é light. Que queres que te prenda? Mira que sinxelo se fai o boliño. Queres que poña a tope o aceite? Sí, sí, sí. Xa está, a tope. Xogámonos así. Aí está, a tope. Sí, sí. E vamos... E ahora fritir. E vamos fritir. Ahora, tan pronto que hace o aceite, vamos fritindo, vale? Moi ben, e despois contalle que o vas acompañar cunha salsinha de... Despois vai unha salsinha de pementos asaos, bueno, cun poquinho de mel, cunhas noces, unha salsinha sempre diferente, vale? Eso todo gusto, che, María. Sí, os pimentos máis que as especies. Sí, pero quitamos as especies, se queres, eh? Escolle primeiro especies, escolle especies antes de que marchemos, eh? No, pero isto xa verás que rico vai estar con ese queixo fundido dentro, entón as especies van a aromatizar o queixo malos pementos, vale? Que a las mucho va a gustar. Yo pienso que sí, por lo menos, ¿eh? Bueno, probaremos, ¿no? Que hombre, sí. Quiero que saibades que, para no ser el mejor cocinero del año, a propuesta es muy buena, Xulio. Muchas gracias. Ten buena pinta, ¿sabes qué? Ten muy buena pinta. Estamos miles en Galicia que no somos el mejor cocinero del año. Por eso mismo, porque solo hay una que es mejor. Vale, pues vela, veña, María, vamos a ver a la mejor cocinera. Hola, Begoña. Hola, María, ¿qué tal? Bienvenida. Vale. A ver, contalle. Vamos a la querida María. Aquí. É o que fixen. Eu fixen unha masinha sustituindo o que é o ovo, sustituindo por un plátano. Entón, isto podemoslo facer con máis azucre, con menos azucre. Neste caso, por leva un poquinho de azucre, pero tampouco se vai dar moi azucarada. Non vai estar moi dulce. O que fixen é, ben, ves, mira. Está guai porque mira como cheira. Cheira moitísimo a plátano. Ah, sí, moito. Vale. Sí, sí. Leva dous plátanos, non podes tomar azucre? Por onde botamos azucre? E así por vale pa mar xente, pa xente que non problema co azucre. Non se pode tomar moito. Ti que tal te levas co azucre, co plátano, gusta xo? O plátano me encanta. O plátano, bueno, sí. O azúcar teño que ten un control. Bueno, pois hoxe non o vas controlar. Claro. Hoxe non é o día do... Vais seguir igual a receita. Pero todo eso me encanta. Entón, ahora, é unha tartaletinha así de froita, moi de temporada, a froita que temos na casa, se temos mazás, se temos melón ou sandía ou cualquier cosa, vai nos valer pa todo. Sí, sí. Pa botar o que nos dé a gana. Recortámola así. Ajá.
vale? Yo que vou facer que o que iba a facer é cocela, podía cocela con legumes, sí. Vale, de que xa ten, eu creo que xa o ten enseñado Xulio, Merchi. Atención, non é coña, dicho Begoña, temos un truco. Atención, eh? Con que vas cocer, Begoña? Voulle meter estes moldes por encima, porque temos dous, entonces así non nos sube. Moldes xa por riba. Poñémolo así. Aí. Ah, e vai ao forno así. Vamos a abrir o forno, María, por favor. Ábrelle o forno. Aí está. Moitas gracias. Abre o forniño. Agora metémolo. Tempo e temperatura. Pois sobre unhos 180 grados, unhos 15 minutinhos. 180 grados, 15 minutinhos. Moi atentos ao que vai pasar aí nese forno de Begoña. E María, ten moito que pensar. Vou para... Para onde? Asiento. Queres ir para ali? Non, axudo. Non, non, mellor vai un cachinho pensar. Un aplauso vai para a cadeira de pensar. María D'Arteixo, un aplauso para María. Que maravilla. Bueno, que temos no fruteiro que ouro parece... Sí, amigos, plátano, eh? E chegou para quedarse, eh? Nas plataneiras ou bananeiras medra esta froita que tanto nos gusta. Polo visto, os plátanos son esenciais na dieta de máis de 100 países no mundo. Que non é pouco dicir. Aquí tamén nos prestan abondo, e ainda que hai máis de 1000 variedades, temos unha favorita. O plátano de Canarias, claro. Os Cavendish son os máis cultivados, uns 50 millóns de toneladas cada ano en todo o mundo. E cantos deses plátanos comemos nós? Pois, polo visto, algo máis de 13 kilos por persoa. E xunto coas laranxas e mazás son o top 3, top 3 das nosas cociñas. E que podemos facer con algo que nos gusta tanto? Pois, probar novas receitas, que non todo vai ser chegar a encher. Con que vos animades primeiro? Contade, como sempre, en donde? En @voltascoprato aí temos Plátano Macho, Plátano Femia, temos a mellor cociñeira, temos a Xulio Mato, que é o mellor cociñeiro para nós, e imos falar con ele. Porque hoxe teño que dar tamén... Aí está. Mira, mira que te dá. Sí. Vou levar un apuro, pensei que non tiñas. Ves, este é un pouco do meu querido amigo Quim Barreiro, está? Ai, o Quim, a ver se ven o Quim. Hasta me disfracéis, eh? Xa o vim. Hasta me disfracéis de Quim Barreiros, ainda non veo. Que che falta? Falta má tapa desto, pero vou trapear. Falta xa tapa de que? Vou trapear. Bueno, non sei eu se será boa idea. Sí, vamos solicitar, por favor, oficialmente, confía, a todas as compañeiras e compañeiros, queremos a tapa do batedor, se pode ser, vale? Porque senón Xulio vai intentar inventar algo que... Ao mellor tampouco é tan boa idea. Ti vais mirando mentre tanto as arepiñas. No, mira, este está... O principio estaba moi fuerte, entón ahora vamos a ir un pouquinho, ves? Son moi doradiñas porque vais a quemando os azúcares do plátano. Pero igual que antes non estaban pasados... Claro, claro, que ao final quedan así, non? Un pouco oscuriñas. Ten que quedar un pouquinho oscuras, vale? Moi ben. Entón vamos a deixar que se vayan facendo, se vai ser o lume o 7, vale? Eu le ben, eh? Home, non vai ulir. Eu le ben. Ulir de maravilla. E por dentro leva un cachillo de queixo. Claro, un e as grandes dous. Uah, como estás, eh? Sí, que como me parece que a comida lle gusta o queixo, vou poñer unha das grandes despois. Bueno, que boliños de millo tan bonitos fixo don Xulio Mato, eh? E que ricos van a estar, eh? Xa verás que ricos van a estar. E van a estar ricos. Ahora vamos a deixar que se sigan facendo aquí, e vou xe ir facendo a salsa. Ves como vou facela, sí? Sí, home. Veña, a ver. Mira. Como tapamos iso? Eso non tapamos, non hai que tapalo. Ah, non, para tapar iso. Isto tapámolo, te preocupes, ti non te preocupes. Sí, arranxamos. Xa temos aquí unha tapa, barra. Vale. Un pemento, vale? Un pemento. Un pemento que xa está asado e pelado. Un pemento asado e pelado. Aí vai. Unhos que pesarán, unhos 200 gramos, porque é bastante bo. E aquí, mira, por arte de magia, mira que atopei. Unha tapa! Moitas gracias, Xan. Acabo de chegar unha tapa, así que gracias a Xan, ao noso compañero, que trouxo a tapa. Gracias! Bueno, despois hai que dar a probar unha destas arepas, que le gusta moito. Sí, que non hai de probar. Le gusta moito estas cousas. Non hai de probar. Mira, ahora, mentre eu fago isto, mira, dos dentes de allo, un poquinho de sal. Mentre eu fago isto, ti podes ir sacando pa aquí as arepas que están máis tostadas, vale? Así eu voulle contando a Galicia o que fago. Mira, aceite de oliva... Non será o mellor cociñeiro, pero que máis manda? Aceite de oliva... Que máis manda? Un pouquinho de mel, que vamos botar moi pouca, porque torceu o morro a convidada, vale? Vamos botar só un toque, para darle un toque de alegría. E despois, mira, un pouco de tomillo, pemento doce moído. Ti sigue explicando... Unha pouquinha... Moi ben, moi ben, cañetas. Unha pouquinha cañena en pó. Ajá. Un pouquinho de comiño... Eu entendo que todo eso xunto vai ser a salsiña, non? Este é a salsiña, sí. O acompañamento da salsiña esa de... Debe estar todo aí apuntado, eh? Unha poquinha de pimenta negra moída. Un bo puñado de noces. Sabes esta salsa que se acompaña aos calçots? Sí. Oh, que rica está! Pois esa leva amêndoa, nos neste caso vamos a botar... Que rica está esa salsa, eh? Nos neste caso vamos a botar noces, vale? Vale. Moi ben, mira. E agora isto, pois todo ben trituradinho. E nada máis.
Vale, lo triturar todo. Un aplauso para Cañotas, que sacó todo, ¿eh? Un aplauso para Cañotas, que sacó todo. Muy bien. Es más parvo. Es más parvo. Sí, pero mira, es la primera vez que trabajas tú y cobro yo. Vámonos a dejar triturando aquí, mira, su es el siña. Mira. Hola, hola, qué cor tan bonita. Hombre, claro. Que deño unha cor moi bonita. Ainda boa que temos a tapas, non? Veña, vamos con Begoña, vamos con Begoña, vas. A ver, Begoñiña, que lle botas esas tortaletas? Estou facendo a masa, mira. Que están aí, a nosa crema. Esa que é a masa da crema. A crema de vainilla que vamos facer. Ves que colorciño xa ten, xa lle engadín os aromas. É como hule, eh? Puxiño un poquinho de canela tamén. Hule moi ben, hule moi ben, moi ben. Entón, o que vamos engadir, vamos engadir un poquinho de leite aquí. E ti botas yo todo, moita xente di que se non calla, que se non calla, non sei que, ti dache igual. Se remexer non calla, home, non pasa nada. A ti nunca che calla, nin nada, que mani... Moitos anos facendo cremas. Si, si. E aí vai, agora vamoslle botar aí. Vamoslle retirar esta vainilla, que vamos a abrir despois para botarlle. Outra vez vamoslle engadir as pepitas esas. Estamos vendo unha crema de vainilla da mellor. The best. Madre mía. A only one, a máxima, a inigualable, Begoña Vázquez. É de Begoña Vázquez. Vai a pregunta de concurso. Que tipo de masa fixo hoxe ela? A mellor. Crevada, crevada. Masa crevada de plátano. Quero repetir. Masa crevada de plátano. Masa crevada de plátano. Vale. 664-483-419. Chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Quero que agora tiña que soar o forno. Sí, cando queiras. No, cando, agora, por exemplo. Valeuche. Sí, pero teño que facelo... Isto deixelo así. Claro, teño que facelo un pouco rápido. Vale, vale, saca, rápido. Vamos. Corre, corre. Vamos pa lá. Sacamos de aí. Pois sacámoslo, mira, mira, mira. Mira, espera que teño aquí un montón de trapalladas na... Oh, e ainda así medrou un pouco, eh? Mira, medrou un chisquiño. E mira que bonitas quedan. Hola, que chulas. Mira, moi sinxelas. Moito máis saniñas do que poden ter con moito máis azucre. Se temos problemas co ovo, pois non lle botamos ovo e sustituímolo por o plátano ou aproveitamos o plátano. Ou aproveitamos o plátano, moi ben. Mira, facemos unha crema pasteleira de vainilla. A crema xa está collendo... Xa está máis densa, sí. Agora, hai que deixala batir aí e vou enfriar con un poquinho de leite frío. Vale. Non sei que lle dá. Dálle risa a xente no plató, non sei... Non sei... Bótame aí un poquinho. Oxe, como estamos, eh? Bota aí un pouco de leite. Como estamos, oxe, aquí? Bota aí un pouquinho. Podo ajudar, eu. Mira, mira, mira. Dime ti. A ver, Manolo da Coruña, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, ben. Estou un pouco... Vendo todo o que fan. Estou un pouco cansado de traballar, Manolo. Non sei se queres vir ti por aquí botar unha mão. Ai, pois, bueno, do cociño non entendo nada, eh? Bueno, pero a mí tamén me pasa, fanme traballar. Entendes? Está en segundo de cociña e leva 2 anos. Imagínate. Non sei pelar unha pataca. Vámoslo enfriar. Vale, Manolo, que... Felicito a Begoña, eh? Felicitas a Begoña. Moitas gracias. Como a nós. Non sei que te parecen as receitas. Hai alguna que te guste máis que a outra? Pois eu tamén, como dicen as que van aí a concursar, me gustaría, antes de decir nada, probar. Moi ben, eso é que eres unha persoa inteligente. Eso é así. Veña, por 50 euros, vamos alá. Que tipo de masa fixo a mellor cociñeira de Galicia? Masa quebrada de plátano. Moi ben, moi ben. Un aplauso para Manolo da Coruña, que leva os 50 euros. Pois, Manolo, como di a xente que ven aquí a concursar, se queres probar, xa sabes por onde tens que pasar. Por aquí. É así, é así. A miña muller que é que se lle dá ben a cociña, a ver se animo a que vaya. Bueno, pois que veña, nos encantadísimos de que veña. Un bico grande, taloguiño. Gracias igual para vos. Chao. Chao, taloguiño. Remate iso en frío. Xa está. Que vou falar con María, vale? Oído. Veña, pois dalle caña. Aí está, oído, oído, oído. Aí está, remato, xa remato. Vamos, vamos. Pouquinho. Ai, querida María da Pastoriza, non de Lugo. Da Pastoriza de Arteixo. Non é a Pastoriza, é só a Pastoriza. Perdón, entón quito o artigo. Vale, perdón.
Sí, porque si no nos confundimos, porque claro, a pastorice da la de Lugo. Tantos anos batallando con a Coruña en la Coruña, e ti queres quitar o artigo a pastorice. No, é que pastorice. Vale, pastorice nada máis. Pastorice nada máis. Sí. Pastorice. Do bueno, Ayuntamiento de Arteixo. Correcto, do Concello de Arteixo. A ver, contanos sí, que te parecen as receitas. A mí me parece bastante ben. Bastante, dixo, eh? Bastante ben, porque é de frutas, é de... cousa rica. Cousa rica. Porque a xente non o sabe, pero hoxe aí están vendo a nosa batalla de plátano doce contra plátano salgado. Oh. Que auténtica maravilla. Estades vendo aí. Pois, ah, sí, sí, sí. Tes boa voz. Temos aquí unha señora ao lado e dime, berras ben, oh. Berras ben. Bueno, en dos minutos vas probar, vale? Vale. Veña, un aplausinho para Maria, que está con nosco, no voltas co prato. Vimos a Xulio axudando a Begoña como bo compañero que és. No, axudeille solo a sacar as... O mellor compañero de Galicia. É moi bo compañero. O mellor de Galicia. É moi bo xente. O mellor compañero. Sí, o mellor. Mira, solo quero che enseñar... Ah, mira, mira, mira como se abre. Mira como se abre. Como funde, ves? É a masiña que temos para despois. Bueno, vamos a dar un aplausinho a Xulio Mato, que fixe unhas arepiñas, podemos chamar, non? Sí, unhas arepiñas. Imos coa pregunta de concurso. De que é a crema de don Xulio Mato? De pementos asados. Xa está. 664-48-3419. De que é? Pementos asados, pica un poquinho, eh? Chamade, 50 euros en xogo, marchamos para lá. Eu xa aproveito que estou aquí e vou pedir a María que se levante e que veña a probar. Un aplauso para María de Arteixo. Hombre, ahora... Vamos lá. Voy a meter unha nevarada. Ponte aí, muller, por favor. Mira. Ai. E se pode falar... Espera, espera, nevarada, nevarada. Dedico yo a Xulio, que lle encanta cando lle fan nevaradas. Nevarada en directo. Que unha fantasía. Vaya pinta que teñen. Moi bonito, moi bonito. Pois un aplauso tamén, evidentemente, para a nosa queridísima Begoña Vázquez. Ten plátano, ou digo, plátano doce, ten plátano salgado, así que, María, cando queiras... Podes probar, non sei que está discutindo aquí con Xulio, pero... Se picaba moito. Ah, vale. Estou preguntando. Pois, prova aí, porque temos que dar paso aos Dora Galego. Así que... Me afecta... Se afecta non molles, que pica. Outro Manolo, está chamando. Madre mía, vai de Manolos. É, sí, así. Imos a Marín. Manolo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? O collo co cuchillo, non? Sí, de, no, sí. Arben. Bueno, home, bueno. Felicidades a Begoña. Moitas gracias, moitas gracias, Manolo. Como te quere, xente, é verdad? Sí, sentime moi querida. A verdad que sí. De verdad que sí. De verdad que dá gusto. Bueno, pois nós tamén queremos mandar a Manolo 50 euriños, así que imos aló. De que é a crema que fai o mellor acompañante de Galicia? Pimientos asados. Moi ben, aí está, un aplauso para Manolo de Marín. Que levo 50 euriños. Vale, bueno, gracias. Nada, unha aperta moi grande, gracias por chamar, vale? Sinto do Arzúa, cañotas. Bueno, a vida é dura como o cañoto da verdura e imos ter que estar o ano que ven en preferente, é así. Que remedio, que remedio. Bueno, un bico, gracias por chamar. Vale, chao. Chao, chao, aloguinho. Mira, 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 María, bicho María. María, xa, María agora mesmo é... Moi envexada en Galicia, eh, María? Mira pai. Mira pai. Claro, é que está probando a receita da mellor cociñeira de Galicia. Ai, dior mío. Ti sabes a coña... Sabes a coña que nos vai dar isto? Non, non, xa o sei, xa o vexo. Madre mía. Vai ser unha maravilla absoluta. Bueno, María, teño que darlle paso aos compañeros, así que ti sigue, eh? Ti non pases fame, neniña. Non pases fame. Probar a fruta. Imos alá. María da Pastoriza, en Arteixo. Quen gaña ou a voltas co prato o día de hoxe? Me encanta Julio. Sí, pero... Hoxe o sinto, pero vai ganar Begoña. Begoña Vázquez, aí está! Bueno, señoras e señores, nos marchamos a ver se merendamos 12 o salgado. Pero vos, quedade coa actualidade. Quedade con quen? Cora Galega, na Galega. Chao.